Ben, pois damos paso entón á seguinte relatora, Elena González Fernández, de Santo Andrés de Comesaña, en Vigo, é veciña, profesora, investigadora na Universidade de Barcelona, autora moi productiva, que fantástico, cuxos intereses investigadores están centrados nos estudos culturais, na lectura feminista, na crítica literaria feminista, na cultura popular, na teoría das emocións, tamén ten publicado artigos sobre o traballo de Rosalía de Castro, Manuel Antonio, Xoana Torres, María Remóndez, Teresa Moure. Creo que vou a dar paso agora xa, porque estou a liarme aquí coa cantidad de publicacións que ten, a súa charla que leva por título Lectura feminista das figuras indóciles da migración. Adiante. Ben, moitas grazas a quen organizades esta reunión científica que tamén nos permite atoparnos entre amigues. Grazas tamén a quen organizades desde esa parte que non se ve, que aparece en letra pequena ou non aparece os vosos nomes. Só é posible nun lugar como o Consello que a parte académica non teña que facer tamén de contable, secretaria de si mesma, como comentábamos antes no xantar con María. Grazas. Declaro, para comezar, o meu lugar de fala. Eu son unha tránsfuga, coido, certo, con privilexios, mais lenme como galega en Santo Andreu de Palomar e como catalá en Santo Andrés de Comesaña. Participei na vida asociativa do Centro Galego de Barcelona, vivín o estourido organizativo do Nunca Máis Mai Mes, que facía confluir a denuncia pola xestión do Prestige coas demandas de outros movimentos sociais, como o dereito á vivenda, o feminismo, o movimento LGTB ou a autoconciencia migrante. Este movimento callou temporalmente en rede.cat, RIP, porque agora non existe, pero foi un momento particularmente brillante. Ese movimento puxo en evidencia que había polo menos dúas clases migrantes, e eu digo sen E. A do proletariado, a xeración anterior, digamos, apoiada dunha maneira moi efectiva por políticas públicas conservadoras, clientelares e voluntariamente banalizadoras, tanto desde o goberno galego como desde o goberno catalán, un voto e un voto. Tamén, por outra parte, a do precariado, xente con certos privilexios sociais, pero que nos situábamos empaticamente moi próximas a esa clase social precariado, que é unha clase históricamente moi situada. Quero dicir que non me refiro ao precariado como un concepto xenérico, sino neste caso como unha etiqueta histórica. A miña intervención enmárcase nas cousas nas que sei que traballo últimamente, as teorías de xénero e sexualidade, a teoría política e maila teoría crítica das emocións, e sei que había de traballos algúns pechados, outros en marcha, sobre as figuras de exclusión nos traballos de, hai que volver a dicilo, María Alonso, Margaledo, Antía Nara ou Enma Ríos. A miña lectura neste ámbito está en débeda con moita xente, pero particularmente coas aportacións de Fina Virulés, a quen lle debo prestar atención ao concepto de tránsfuga, a Lorena Fusté, que nos explicou detalladamente en que consistían as moitas figuracións da paria en Hannah Arendt, tamén a Ana Garrido, a Kasia Moschinska, a Maribel Rams e a Dolores Vilavedra. Digo Rams porque la ven da Academia Americana hai poucos anos. Ben, eu vou falar sobre figuras ficcionais e autoriais en relación á migración sen E, no caso galego, e non só en galego. A miña intervención constará de 4 partes, algunhas teimas da análise, cousas nas que ando últimamente repetíndome, figuras de parias e viaxes transatlánticas, despois virá a ira das orfas e a transmigrante e rematarei con unha breve conclusión que espero que sexa breve. Teimas de análise.
Parto da advertencia de Karen Kaplan que en Questions of Travel chama a atención sobre a tipoloxía dos desprazamentos e sinala que na ficción e na crítica existe unha fascinación polas experiencias individuais de dislocación e extrañamento asociadas ao turismo, ao nomadismo e a outras formas de viaxe. Nelas, a subxectividade ten un rol central. Mais na era moderna de Kaplan, as experiencias de desprazamento máis significativas son movilizacións colectivas de refuxiados e migrantes. Penso eu, afirmo eu, Kaplan leva razón. Na ficción, a singularización é o elemento dominante. Claro que tamén hai que entender esa singularización como unha mostra dun grupo. Por razón de tempo e extensión non me vou referir co vagar que me gustaría, aínda que me parece moi proveitoso de explorar, algo que eu de maneira provisoria, mentres as lingüistas presentes da sala non me censuren, algo así como unha literatura Nikkei galega. Xa sabedes que Nikkei é como se denomina as persoas nacidas en Xapón ou que son de familias xaponesas pero viven no exterior. Aínda non atopei a palabra precisa. Lingüistas na sala, por favor, se non quedome con Nikkei, que soa moi ben. Bueno, pois pareceme moi proveitoso explorar esa literatura Nikkei galega porque nos permite rescatar representacións incómodas da emigración galega. Penso, por exemplo, en textos de Míriam Reyes, ainda lembro clase con estupor a primeira vez que lle vin recitar Espejo Negro, non sabías aplaudir e eu decirlle non volvas falar nunca máis así da emigración. Non, ela ten razón, a creadora ten que ir por diante. Ou penso nunha novela de Brigitte Vasallo, Porno Burka, onde aparecen a figura dos pais da protagonista, que son galegos, teñen un barnrabal absolutamente tópico, pero onde esa xenealoxía se mestura tamén con cuestións de interseccionalidade e, polo tanto, con esa hibridez que xa saiu varias veces no día de hoxe. A representación das migrantes no século XXI na ficción narra as vidas e os desexos das mulleres, sexan na súa viaxe a Europa, a máis achegada, ou nas súas viaxes a América. O que nos interesan agora, no século XXI, son as súas experiencias pouco exploradas, nada ditas, nada consideradas, e en parte porque tamén se opera nestes casos un desprazamento na consideración das figuras da migración, que deixan de ser tan hexemónicas para poder contemplar un abano que cada vez se nos fai máis diverso e a xornada de hoxe é unha demostración diso, non? De alguna maneira, a paria invisible ou a paria subalterna humanízase e, sobre todo, insisto, multiplícanse os seus perfís, as súas experiencias migratorias, as súas vivencias, como iso influe nos seus corpos, nos conceptos de familia, na idealización ou non do lugar de orixe, na maneira de inserirse no lugar de destino e, sobre todo, algo que sempre nos importa moito nas políticas identitarias, que é a súa capacidade de acción, a súa capacidade para facer ou transformar. Como defendín noutro lugar, coido que a análise das novas representacións migrantes precisan unha renovación do mapa conceptual, algo que ia facer no día de hoxe, pero que me vin absolutamente desbordada por unha cuestión de tempo, pero convido a facer un glosario, mellor poderíamos facer un glosario golfo, non? De termos, golfo non tan golfo, de termos que nos permitirían detallar dunha maneira máis precisa as experiencias migratorias e que, polo tanto, nos permitisen saber dunha maneira máis concreta a que réxime emocional, a que experiencia de mobilidade ou que tipo de actitude diante do feito migratorio adoptan estas figuras, non? Sen dúbida, neste mapa conceptual tería que haber un cuestionamento crítico do réxime afectivo hexemónico, aquilo da saudade obrigatoria, ou da saudade considerada só como un elemento pasivo. Levo nas últimas semanas
sen deixar de pensar en que Blanco Amor se definía a sí mesmo como un emigrante activo, polo tanto, a súa saudade non era inmobilizadora, o exercicio de saudade que el facía non era inmobilizadora. Por suposto, tamén ten que abrirse este tipo de mapa conceptual a cuestións que se abran cada os estudos de xénero, de sexualidade, doutras variantes identitarias, pero, vaya, como dixen, non o podo abordar. A traumática experiencia migratoria do século XXI que acompañou os gobernos Fraga, Manuel, Don, Pérez Touriño, Emilio e Núñez Feijóo, Alberto, iso que nesta xornada se denomina nova diáspora, inflúe de maneira determinante nesta nova ficcionalización do feito migratorio, que eu digo, sen é, en Galicia. Interésame este período e interésame o concepto de nova diáspora que non explicamos moito. Empezou a presidenta Charo Álvarez a falarnos un pouco deste termo, pero o mellor teríamos que deternos un pouco máis e ver que implicacións ten, por exemplo, o seu uso cultural ou o seu significado etimolóxico, non? En todo caso, en moitos casos, a escrita da inmigración actúa, xa se dixo, como un documento de denuncia política e eu afirmo en moitos deles contra o conformismo do país dos tristes, porque a multiplicidade de figuras tan contradictorias, como dixen, como humanizadas, é froito dun novo contrato social no que as mulleres e outros suxeitos subalternos non só ocupan os espazos laborais e a esfera pública, senón que se afirman indóciles e inconformes e, polo tanto, están ampliando o retrato estreito que nos leva a unha idea de feminidade emigrante, subalterna, mistificada, invisible, dependente. Hai unhas palabras de Audre Lorde, que ela fala das negras, pero creo que poderíamos aplicar a este mesmo caso. Leo desde a traducción ao castelán. El análisis de la literatura de las mujeres negras requiere en efecto que se nos vea como un grupo con todas nuestras complejidades, como individuos, como mujeres, como seres humanos, en lugar de sustituir la verdadera imagen de las mujeres negras por los estereotipos problemáticos, pero familiares, que proporciona la sociedad. Creo que é perfectamente aplicable a cita. Cumpriu agardar logo a que a teoría feminista pensase teimosamente o suxeito non representado, as mulleres, para poder atopalas e poder lelas na ficción recente. En primeiro lugar, mudou nos estudos históricos sobre a emigración e aquí compre recoñecer, entre outros, e sei que son inxusta, os traballos desenvolvidos por Pilar Cajiao e polo Arquivo da Emigración, así como por unha sucesión de historiadoras e historiadores formadas arredor de Cajiao. Máis tarde, xa na virada do século XXI, a incorporación da axenda feminista á sociedade e ás institucións permite con algúns anos de retraso que podamos facer un xesto que eu denomino MLF, o de Mouvement pour la Libération des Femmes, que en 1970 depositou no Arco de Triunfo de París unha coroa de flores. Ali estaba, por exemplo, Monique Wittig, que afirmaba: «Il y a encore plus inconnu que le soldat inconnu, sa femme». Hai alguén máis descoñecido que o soldado descoñecido, a súa muller. Tamén podemos aplicalo ao noso caso. Popularizar o interese por representar vidas e experiencias que carecía de interese por seren subalternizadas permite chegar, por tanto, a estas figuras sen voz, sen representación, sen relevo historiográfico e sen presencia no imaginario. O exemplo que puxo Ana falándonos da famosa cuberta do seu libro é moi indicativa. Hai, porén, algúns corpos de vellas insurrectas que constitúen, e interésame porque habitualmente son representadas como vellas, entón hai un grupo de poucos corpos de vellas insurrectas que constitúen unha excepción, aínda que eu tamén tería algunhas cousas que engadir nun análise máis detallada. Penso, por exemplo, na vella analfabeta de Luis Seoane, que constitúe en si mesmo un corpo de denuncia, ou na mamá Asunción de Chano Piñeiro, que na súa rebeldía final de queimar os billetes que ten en herencia está actuando, está marcando a súa lectura diante do herdo que ela ten da emigración, que ela non desexaba que fose pecuniario senón afectivo.
Hai outras figuras que tamén me interesan, que non son moi representadas, por exemplo, as figuras de prostitutas, de mulleres prostitutas en Bos Aires que son levadas para o consumo, para a utilización dos propios migrantes galegos. Seoane fala delas, pero creo que falta dedicarlle algún tempo. Faltan tamén, en fin, outro tipo de figuras, pero en todo caso que é importante que a viraxe do século XXI fai visibles estes ocos, estas figuras, estas ausencias que non eran visibles antes. Imos falar logo de figuras de parias e viaxes transatlánticas. Un dos libros canónicos da literatura galega contemporánea, da literatura galega contemporánea, pero do século XIX, narran en feminino o feito migrante, e, por suposto, Cal, Viúvas de vivos e viúvas de mortos de Rosalía de Castro. Os poemas rosalianos son unha magnífica epopea da migración á Cuba aínda colonial, e me parece que é moi importante este aspecto. Os historiadores sinalan a miúdo cal é a relación de España con Galicia, pero logo na literatura parece que se nos esquece, non? Como se fósemos ali de maneira inocua, non? Pois ben, eses textos das viúvas dos vivos e as viúvas dos mortos, eu coido que ata hai pouco foron lidos de xeito incompleto, facendo fincapé na lectura penelopiana máis estricta, como a muller sempre á espera, como a configuración da patria magoada, e iso é certo, iso acontece boa parte do libro, ata que, contra o final, a desolada espera leva a viúva a procurar a morte pola propia man, mas como o suicidio non lle é doado, o que fai o final da colección de poemas é mostrarse como unha muller con acción. Ela decide, por dicilo en termos Xoana Torres, un tamén navegar. Ela embarca cara a América apenas cunha certeza, a da infelicidade. Claro, ler así, todo seguido, as vivas dos vivos e as viúvas dos mortos, creo que marca un cambio bastante importante na consideración desta figura. Algo comparte na súa fouteza icónica esta figura da viúva coa icónica virtudes de Xesús Fraga, que xa se dixo antes, marca un antes e un despois, que efectivamente leva a reelaborar moito do que considerábamos hexemónico, que a partir de virtudes deixa de selo. O sea, xa para ben, porque de alguna maneira o libro marca un cambio. Demostra Fraga unha grande capacidade para empregar as ferramentas literarias con un único obxectivo, que é contar a experiencia da que el tamén é copartícipe. Pero impórtame moito o feito do coñecemento da arte de como elaborar. Antes no xantar nos explicaba as distintas estructuras posibles do libro. Algúnas ausencias na representación son rechamantes, se sinalan por unha banda os valeiros de coñecemento, por outros atrancos que o imaginario galego e a ficción en galego en particular ofrece unha restitución de feitos que incomoda a mirada afirmativa, a mirada que queremos que sexa afirmativa. Porén, como xa teño indicado, a migración é un trauma constitutivo da idea de nación na Galicia contemporánea, e para que a ficción sirva para ofrecer unha memoria restaurativa, compre desenvolver asuntos incómodos, pero que aparecen xa ou empezan a ser documentados pola historia e que sinalan os problemas dunha idea de nación feita desde a responsabilidade e non desde unha homoxeneización idealizada do suxeito nacional. Quero referirme agora a tres figuras que me interesan porque me incomodan. Unha é unha paria emigrante amoral que aparece situada no século XIX, pero que foi escrita hai pouco. Un tránsfuga trans que aparece documentado históricamente a comezos do século, e unha tránsfuga racializada contemporánea. Ben, o concepto de tránsfuga é un concepto que emprega a socioloxía francesa, desculpade se me repito para algunhas de vos, e que non remite a figura do traidor, da traidora, senón que é unha figura situada nese espacio de fronteira, o que facía referencia a Antía, está situada no entre-dé, entre dúas comunidades, entre dúas normatividades, mas nas dúas comunidades ten unha marca de diferenza. Para Martín Leibovitz,
Leibovitch, que é filósofa, é moi importante conservar as autobiografías das persoas tránsfugas porque ofrecen testemunhos que incomodan tanto a comunidade de orixe como a comunidade de destino. Imos con unha desas figuras, Manuela das Fontes. Manuela das Fontes é a protagonista do conto que abre El niño que comía lana, publicado no 21 por Cristina Sánchez Andrade. A súa é a historia ausente das amas de cría, lactantes mercenarias ao servizo da asistencia social e, cando tiñan boa sorte, obxecto de ostentación de familias con recursos e que, en xeral, goza de moi pouca ficcionalización. En Manuela das Fontes nárrase a viaxe dunha nai de familia numerosa que marcha cara a Cuba colonial para traballar como ama de cría. Grada Quilomba lembranos que o colonialismo é a política do medo e ese medo é o que acompaña tamén a Manuela das Fontes. Ela iba repetindo ao longo do conto «Yo estoy aquí por mis hijos», como se fose unha ladaíña. Manuela das Fontes aparece descrita no conto con trazos propios de vaca na feira. É repoluda, tetuda e ten leite de 7 anos, porque xa levaba 5 fillos criados. Un gancho venderalle a pasaxe para un barco como se tratase dun hotel de 3 pisos. O malo é que ela tiña billete para o que estaba máis abaixo. Ela viaxaba en terceira. Manuela das Fontes leva canda ela un canciño. Para que? É evidente, para estimular o leite. Mais a xiña ve a oportunidade de alternar cun cabaleiro que vai en primeira. Manuela das Fontes non é a farruca emigrante galega que morre na travesía do conto Al bordo de la Concagua que contou a asturiana, viaxeira e moi conservadora, por certo, Eva Canel. Manuela non precisa moitos días para comprender que a saudade pola familia, ese eu estou aquí polos meus fillos, non lle vai ofrecer unha boa expectativa, máis ben o que lle produce unha profunda tristeza e, sobre todo, impídelle mudar o futuro. Así que o que vai ir facendo ao longo do conto é tirar os recordos dos fillos e, finalmente, tamén o canciño pola borda e aferrarse á promesa de felicidade que provén dun cabaleiro que a recende a loción e a convida a champán. Di del, cando están chegando a Porto, la Habana se vista de cerca, era máis pequeña do que había imaginado, pero al menos olía bien, olía a mar e non a hacer as fregadas ni a sopa de fideos, e iso ten que ver coa conexión olfativa que a conecta co cabaleiro. No tránsito, Manuela das Fontes pasa de ser unha paria inocente a unha paria asimilada. Daqui non sei se sae ningunha revolución, non o pretendo reivindicar, mas defende o dereito á felicidade reparadora, aínda que sexa a custo de perder a familia. Poida que Manuela das Fontes ande algo escasa de responsabilidade familiar, pero Manuela, condenada á lactancia familiar e á lactancia mercenaria, ben merece ampliar as vistas e os goces, non? Ademais, isto defendo con algunhas figuras, non sempre compre regresar. Esta historia interésame, aínda que remite a unha forma de migración do XIX, porque nos pode permitir pensar outras formas de migración que son contemporáneas e que forman parte do noso entorno inmediato. Esa contradicción das mulleres migrantes que fan o camiño en sentido contrario, que veñen da América cara aquí, deixando a súa familia para cuidar das nosas familias. Os relatos das viaxes en barco das migrantes cara a América aínda non abundan, aínda que teñen precedentes relevantes e moi importantes desde o punto de vista da historia e da vindicación das mulleres, por exemplo, en Flora Tristán, en Emilia Serrano, unha xa citada Eva Canel, mas a ficción de viaxes sempre implica a posibilidade dun cambio radical de vida. Aí está a súa potencialidade. Claro que algo que aprendemos dos estudos migratorios árabes é que as viaxes tamén poden representar un profundo temor ao cambio social e, por suposto, un do migratorio moi importante, non? Que pode actuar como moderador das expectativas que pode ter unha persoa migrante, non? Saíd el Kadawi
creo que neste sentido os estudos árabes nos poden axudar moito, di, mientras algunos marroquíes de Marruecos van asumindo los cambios que impone nuestro tiempo y los cambios generacionales, relajando algunas costumbres, aquí ellas, las hijas de los árabes que estaban en España, ellas se sentían más constreñidas por esta lógica que también describe Kureishi. Los padres deseaban seguir amarrados a su nostalgia y las hijas querían zarpar y navegar en el mar que tenían delante. Parece que non fale de literatura galega, pero é que necesitamos coñecer este réxime afectivo para non producir unha hipertrofia na nosa lectura da migración galega. Desde o meu punto de vista é moi proveitoso lela incardinada dese marco e non lle tira ningún do seu valor. Cambio de figura e refírome a Luís Fernández. Luís Fernández é un nome tan perfectamente anónimo como Elena González, non se vai a ningún sitio con isto. Luís Fernández é alguén de que non conservamos as memorias, mágoa, porque tamén foi coñecido en Argentina como Teresita e princesa de Borbón. É un travesti do que coñecemos datos grazas á prensa, grazas tamén ás memorias da migración de Antonio Pérez Prado, ás crónicas de Gonzalo Allegue e recentemente a un traballo de Daniela Fernández que sigue traballando con esta figura. Luís Fernández é nativo dos arredores da Coruña, embarca nun transatlántico e traballou como complotista e transformista nos cabarés de Río de Xaneiro, Montevideo e Buenos Aires. Vai seguindo a ruta do barco, non? A súa historia pasa á historia grazas á Crónica Negra e a un tratado de medicina legal, o de Ricardo Rojas. El é un exemplo de desviación criminal e sexual, aínda que a mí me parece que na lectura que podemos facer desde o século XXI, que é unha lectura moi diferente, ten moito que ver, por suposto, co arquivo do traballo e co arquivo da historia das sexualidades disidentes. Seica, a princesa de Borbón, formaba parte dunha banda de travestidas que roubaban os coitados dos homes e chamáronlles, atención ao nome, as sebas sombrunas. Desde a perspectiva da teoría trans, é agora mesmo altamente interesante esta figura, porque en realidade nos fala dos problemas que xera unha inmigración que tampouco aparece a miúdo, case nunca representada na ficción galega, que iso que Manolo Guzmán, un sociólogo portorriqueño, denomina sexilio, a migración específica por razón de opción ou identidade sexual, e da que podemos atopar algúns anacos nalgúnas novelas, poño por caso a semellanza de María Xosé Queizán, onde vemos como é necesario saír fora para poder poñer en xogo unha identidade, unha opción sexual disidente. Luís Fernández é un tránsfuga de sexo xénero, a súa criminalización pon en evidencia os nosos prexuicios sexuais e tamén a hipocresía da comunidade de chegada. En fin, que habería que analizar con detalle esta cuestión do sexilio e tamén, desde a perspectiva recente, se é certo que sigue funcionando unha equiparación entre o sexilio e a migración do rural á cidade. Digo porque o retorno rural e a popularización dos contextos agroqueer poderían significar un cambio de rumbo. Queda enriba da mesa, eu non o resolvo. Imos con outras figuras, a ira das orfas e a transmigrante. Outro dos libros canónicos que actúan como marco é Adiós María de Xoana Torres, que ten analizado pormenorizadamente Ana Garrido, a filla que aparece na súa novela, pon de manifesto como repercute a ausencia da nai migrante. O pai non importa tanto, porque isto fai que ela, pareceme a min, podemos estar en desacordo, non? A ausencia da nai fai que ela teña que exercer un rol maternal sustitutorio, teña, polo tanto, que facerse cargo da casa matriz, non? Torres está debullando o fracaso dunha xeración de mulleres de clase baixa que por primeira vez tiñan a oportunidade de formarse. A educación é un elemento importante para, en teoría, para cadar traballos cun certo recoñecemento. Maxa, como xa sabedes, aspira a ser unha moza moderna que estuda secretariado e leva vestidos á moda.
Mais a precariedade familiar a reclúe no rol de infeliz ama de casa, non? Maxia, que a orfa de Viva atopa nas cartas a nai e nas novelas románticas que describe nos momentos de fraqueza e febre unha sorte de escapada insatisfactoria. Interésame moito o feito de que a xeración que retrata Xoana Torres ten acceso á escrita e, polo tanto, pode deixar testemunho. Tamén María Ruido, por citar o caso de unha artista visual, se retrata a si mesma como orfa de Viva no seu documentario autoetnográfico La memoria interior de 2002, que analiza polo miúdo moita xente e, entre outras, Maribel Rams, nun libro que imos publicar próximamente nunha colección de edicións V. Na ficción, a inmigración galega do 19 e do 20, polo tanto, queda inmobilizada en figuras parias. Hai homes, moitos, mulleres, moi poucas, das que apenas adoitamos lembrar moitos detalles. Marchan cun contrato de desprazamento que parte do exilio económico, ás veces rayando a escravitude. Penso en Azucre, esa novela que nos conta o proceso de branqueamento con man escrava de Cuba, e que seguirá no século XX con formas anovadas de colonización de países que xa son independentes. Eu nunca poderei esquecer cando dos migrantes da xeración de meus pais na nosa casa en Santo André de Comesaña lembraban a súa experiencia migratoria en Venezuela e decían Venezuela ten estradas e ten cidades porque nos as construímos no medio da selva. Entón, hai un arroallo que ao mesmo tempo ten que ver coa súa memoria do traballo. Así que aquí podemos ver varios elementos na mesma declaración. Poderíamos ler desde dúas posicións diferentes. Xa se dixo ao longo do día de hoxe que a ficción do século XXI dá un xiro e ofrece máis personaxes femininas da migración, insisto, tanto do XXI como de antes, máis diversidade de experiencias e, sobre todo, esa posibilidade do regreso puntual, que xa se indicou antes, como desde un punto de vista diexético, os enterros como rito social teñen un grande potencial ficcional. Sen dúbida, unha das novelas onde se ve isto de maneira moi clara é En cara ao leste, de Antía Nara. Comezar a novela por un enterro indica moito sobre os cambios nas formas de mobilidade da emigración, que Xavier Queipo propón denominar emigración con H entre paréntesis, para dicir que é unha emigración menos dura que a anterior. Aquí teríamos todo un debate sobre a cuestión terminolóxica. Pero sí, é certo, realmente nesta frecuencia dos enterros o que estamos vendo é que cambian as condicións, esa condición do estar fora. Que estar fora agora mesmo é algo que aparece cuestionado en algunhas das novelas das que se falou hoxe. En cara ao leste, a protagonista é Elsa, que vive en Dresden, onde traballa e forma unha familia transnacional, mas volve á súa casa porque morreu Isolina, a muller que a porfillou e a criou. Elsa pasou de labrega chea de ideas renovadoras sobre como traballar de maneira mancomunada e agora diríamos que sostible ao mundo rural, á exiliada económica. E pasa exiliada económica por culpa do caciquismo estructural e esa teima liberal por modernizar o rural a forza de urbanizalo. É a especulación tardocapitalista que impide que bote a andar o seu proxecto de cooperativa agraria con outras amigas súas que, cando fracasa o proxecto, acabarán por asimilarse nas estructuras patriarcais e retrógradas da aldea. Elsa apenas volve, non retorna. Volve por uns días. Como paria emigrante, actúa contra a injusticia social
matando o veciño cacique. Bueno, mata os case sen premeditación, non? Entón, este é un elemento moi interesante, pero claro, o veciño morre ao principio da novela, enterros, mortes, todo isto é extraordinariamente fructífero para facer novelas. O caso é que ela se arrepón contra a saudade obrigatoria, contra o inmobilismo patriarcal, facendo algo que as novelas e a psicoanálise permiten, que matar o pai, matar o patriarca, non? O seu regreso permite que apareza, como nos seus anos mozos, o xerme do comunal, das alianzas transformadoras, dunha comunidade afectiva de mulleres, e que ela e as súas amigas, malia teren pasado os anos, poidan aproveitar unha nova oportunidade para a transformación social. Unha transformación social onde ela non vai ter ningún papel máis que poñer en xogo a transformación da saudade obrigatoria e xusta rabia, porque Elsa, culpable de asesinato, non poderá volver á casa matriz. De feito, cal é a súa casa matriz? A súa casa matriz está en Dresden. No seu paso, nese breve paso duns días, a estructura da aldea muda poderosamente. Por outra banda, nun libro que case non citamos hoxe, Transmigrantes fillas da precariedade, de María Alonso, que eu decidín considerar, sen pedir permiso á autora, como un ensaio autobiográfico. Recolle un testemunho que está entre a incredulidade e a rabia da mocidade post-crise de 2008. Ela denomina o precariado migrante. Esa é a xeración, parece moi importante porque eu analicei o libro de esa tal María Alonso en paralelo co libro de Raquel Freire, Trans-Iberic Love. Me pareceu moi proveitoso traballar ao mesmo tempo estas dúas novelas, porque esta é a xeración que participa da impugnación social e afectiva, a que participan e move as protestas das indignadas, a que participa en Reino Unido nos debates do Brexit, a que asiste a anonadadas profundas crises de migración e refuxiados que marcan as fronteiras da chamada fortaleza europea, e tamén é a que por primeira vez pon en dúbida que a educación formal sexa un garante do ascensor social, máis ben do que ten certeza e que pasan a ser unha especie de transclase, por dicilo no termo de Chantal Jacquet, que perde privilexios. Claro, o cambio de contrato é bastante importante, non? María Alonso afirma, isto pareceme moi honesto e importante, que o drama da emigración non é unha competición. A afirmación é honesta e coherente coa súa propia biografía. Para disipar dúbidas, titula o primeiro capítulo inicial como As que estamos de paso. E a modo de contraste, cita os fluxos migratorios transmigrantes de países centroamericanos cara aos Estados Unidos e dos países subsaharianos cara a Europa. Confeso que ese capítulo é o que fai que eu lea desta maneira, nesta intervención, a literatura e a migración. Transmigrant ou transit migrant é o término para referirse a persoas que atravesan un país en dirección a outros, aínda que nalgúns países de Europa pasa a convertirse nun termo legal para diferenciar a inmigrantes e refuxiados de transmigrantes. Polo tanto, o termo pode ter consecuencias legais na túa propia vida moi importantes. O réxime de exclusión do precariado transmigrante en Europa non é o do paria cósmico, nin é, para dicilo con Hannah Arendt, a nuda humanidade da refuxiada. Alonso testemunhase paria, coido eu, mas eu non podo deixar de lelo como o testemuño dunha tránsfuga, porque a súa experiencia apela ás comunidades de orixen e de destino. Ela di, por exemplo, na páxina 50, o que me suxire a miña condición de subalterna é que a Europa rica precisa dunha Europa pobre. Precisamos unha lectura máis para ver como en realidade está neste entremedio. No seu texto, o regreso parece imperativo. Espero que na túa vida o regreso tamén sexa reparativo, a diferencia das anteriores. A tránsfuga disidente como figura autorial. Agora remato cunha figura onde non falo de representación, senón que falo dunha figura autorial que nos incomoda moito e por iso a traio. Falo de Artemisia Semedo.
Artemisia Semedo é poeta e artista visual, coñecida polo seu activismo a prol da diversidade sexual, afírmase lesbiana asumida e antirracista clarísima. Interésame porque a súa ausencia de ficción e de testemunhos en galego sobre a migración nos permite decatarnos de que o que acostumamos a ter é un retrato deformado, branqueado e fanado da sociedade contemporánea galega. Artemisia Semedo naceu en Cabo Verde, foi criada en Burela e forma parte desa comunidade negra que viviu o chamado modelo Burela de planificación e integración lingüística. O seu pai cofundou a Asociación Tabanca, a súa nai cofundou o grupo musical Batuco Tabanca e Artemisa, na súa xeira universitaria na Coruña, funda Afrogalegas. Viría a ser o que Blanco Amor denomina unha inmigrante activa. Mais eu coido que é unha tránsfuga, tal como defende a filósofa Martín Lebovici, porque o seu testemunho nos interesa, debe interesarnos particularmente, porque ocupa unha posición liminar que nos permite coñecer os desaxustes e as deficiencias dos discursos normativos da sociedade de acollida e de recepción, da nosa sociedade. O que sorprende, o que interpela, o que nos incomoda en Artemisa Semedo non é que sexa poeta ou non que viva nun lugar ou outro, senón que non o fai nin en crioulo caboverdiano, que é a súa lingua materna, nin en galego. Ela escribe en castelán e agora desenvolve a súa carreira en Madrid, onde atopou oportunidades e recoñecementos que aquí non tiña. Lonxe da miña intención xulgar a elección de lingua da tránsfuga. Creo que máis ben nos debe interesar como síntoma, de acordo? Artemisa Semedo di: a miña adolescencia viví na Lamburela, onde non hai unha integración perfecta como moitos pensan. Despois, cando tiven a oportunidade de vir á universidade, na Coruña notei un clasismo rancio e miradas raras, sobre todo á hora de buscar emprego. Tamén escoitaba comentarios fora de lugar de algúns profesores na universidade onde non esperas ter ese tipo de problemas. O racismo realmente está presente en todos os niveis. Claro, declaracións como esta teñennos que afectar e moito, non? Por sorte, Artemisa Semedo acaba de comezar como creadora e podería, vamos facer aquí unha lectura interesadamente positiva, podería pasar por un tránsito semellante ao que nos mostrou con Míriam Reyes antes Antía. As prácticas de exclusión e elección confrontadas que encarna Artemisa Semedo poñen en evidencia, polo tanto, o racismo estrutural da sociedade galega, as nosas fraquezas sociolingüísticas e máis algúns retos, como asumir a diferencia racial sen caer na exclusión da paria nin na asimilación, como abrir a creación en galego a persoas inmigrantes, como prestixiar a cultura galega sumando as creadoras coa súa complexidade e a súa liminariedade como tránsfugas. Podemos contrastar, e son conscientes, esta figura de Artemisia con outras figuras autoriais con máis ou menos privilexios sociais, laborais, por exemplo, con María Xosé Porteiro, que tamén é descendente dunha xinea complexa, da propia Pura Salcedo, escribindo en galego, ou de Nélida Piñón, escribindo en portugués do Brasil. Eu, cando chego o caso Artemisia Semedo, non podo deixar de pensar nun caso que en Cataluña nos interpela moito, Nayat El Hashmi, que posta no espello nos fala das posibilidades e dos perigos da asimilación, mas tamén da liberdade que ten a tránsfuga para, pola razón que ela considere, poder facer un cambio de lingua. Aquí temos unha ferida aberta que non pretendo resolver. Para concluir, afirmaba María Ruido, antes da crise que abre o século XXI, que o deber da memoria é un deber dos descendentes e que ten dous aspectos, o recordo e a vixilancia, reencontrar no cotián a forma do innombrable. Esta frase para ti, Antía. Mais a posmemoria, no século XXI, creo eu, é só unha das fórmulas posibles. Convive con formas autoficcionais e autobiográficas. Aí Loli Vilavedra e eu temos unha tensión sobre autobiografía ou novela pura, pero que, en todo caso, o que fan é ampliar o espectro afectivo que acompaña a experiencia migratoria.
A emigración responde estereotípicamente a un réxime que avala entre a dor e a saudade, e tamén iso que se denomina do migratorio, que ten algo que procede da terminoloxía da psicanálise. Fala do medo a esquecer as orixes da perda de raíces. Esa saudade paralizante, porque eu creo que a saudade é un concepto moito máis complexo do que acostumamos a resolver. Eu tive en ocasión de escoitar en Londres a unha brasileira, un portugués e unha galega falando de saudade e pareceume que falaban de cousas distintas, aínda que empregasen o mesmo termo. Por iso precisamos conceptos que delimiten de maneira máis clara aquilo que nos estamos referindo. Pois ben, nesta viraxe do século XXI, esa saudade paralizante foi trocada pola xusta raiva das parias conscientes e pola perplexidade que sufren ou que nos abren as tránsfugas que temos ao noso redor. Poderíamos dicir dunha maneira moi simple que a representación feminina, a representación das mulleres e a migración pasa do absoluto descoñecemento desa paria inerme que non existe, que non ten nome, da que non sabemos nada, logo a ser unha experiencia da paria tal cal, isto avalaría sobre todo entre o século XIX e XX, e atoparíamos as grandes figuras da indocilidade migrante nas migrantes sen nas parias conscientes, nas tránsfugas transgresoras que teñen antecedentes, por exemplo, en Rosalía de Castro e en Xoana Torres. Grazas. Gracias, Elena, por este percorrido tan eye-opening, así interesante, un pouco cheo de tantos datos. Vou abrir a sala a preguntas, comentarios. Lembrade que preciso unha suxestión para o de literatura Nikkei. Por aquí? Pero de Nikkei estaba ben tamén, non? Quedaba ben. Soa bonito, non? Bueno, a súa charla pareceume moi interesante, moi completa, moi divulgativa, pero hai un par de cuestións nas que teño certas reticencias. Cando falou do tema, en concreto, da Artemisa Semedo, deixou caer vostede este concepto, non sei se ao mellor é seu ou é do texto, racismo estructural da sociedade galega. Que se entende por racismo estructural? Que é diferente a outros racismos? Que é máis negativo que outros racismos? Que é diferente de outros racismos? É dicir, que é un racismo o galego específico, concreto, distinto de outro racismo? Ou é que a sociedade galega é racista per se? Daríame que explicar un pouco. Porque a min prodúceme certa convulsión unha definición tan completa. Para min, excesiva. O tema da saudade, coincido con vostede, en que se lle dá habitualmente un uso moi promiscuo, por decirlo dunha maneira, é dicir, trátase con bastante, digamos, liviandade, non en profundidade. Pero iso de saudade paralizante pareceme tamén excesiva. Eu preguntei hai anos aquí neste mesmo foro, pero con outro tema. Foro me refiro ao ámbito xeográfico, espacial, mellor dito, sobre o que era a saudade. E hai un teórico aquí en Galicia que fala un pouco do tema da saudade. Eu preguntei se a saudade dun galego era igual que a saudade que poida ter un croata. Naquel momento era a época, digamos, das postrimerías da guerra dos Balcáns, estaban os croatas, os serbios e tal, moi de moda, non? Veu a dicirme que era o mesmo. A mí non me convenceu. Entón, gustaría saber un pouco cal é a súa opinión sobre a saudade galega. A saudade galega. E despois a referencia que vostede fixo ao concepto da nova diáspora, gustaríame saber tamén, na súa opinión, na miña, me permite que yo diga, este concepto da nova diáspora ten un contido meramente político. É unha definición que se estableceu desde un sector da Xunta de Galicia moi concreto, nos gobernos moi concretos, con unha, penso eu, unha ínfula
digamos, divulgativa, como que se establece pois, un novo paradigma de emigración que vai a estar pois, promovida, defendida, moito máis que antes, etc. Para mí é un concepto aleiro, sinceramente. Desde a súa experiencia, según creo que se dixo, de promotora dos centros galegos, coida vostede que funcionan os centros galegos no mundo, se é que ten algún coñecemento. Eu, personalmente, teño de algún deles, ainda que xa he pasado o tempo, por unha experiencia de tipo persoal, profesional, etc., era bastante negativa en canto a operatividade. Son as cousas que quería plantear. Moitas gracias. Canto tempo teño? Bueno, o comprenderá. Non creo que vai a resolver todo o que me pregunta, pero intentarei explicar por onde van as alusións. O racismo estructural quere decir que está encardinado nunha sociedade. Non digo que a sociedade galega sexa máis ou menos racista que outras. Simplemente o que intento é que nos decatemos de que esa forma de marcar diferenzas dunha maneira inxusta e dunha maneira a veces despectiva forma parte tamén da nosa sociedade, porque a nosa é unha sociedade complexa, de acordo? Se falo do racismo porque é un tema que eu coido que temos que tratar, porque nos resulta moi cómodo falar do racismo, da negritude nos Estados Unidos, pero o racismo que exercemos coa comunidade xitana ou con persoas que veñen do ámbito subsaharano americano non é tan fácil. Aínda que, por exemplo, o propio Consello da Cultura, non lembro exactamente cando, fixe un acto de recoñecemento, por exemplo, ás mulleres xitanas, que me parece que é un cambio moi sustantivo, moi necesario, que deberíamos seguir traballando, porque vai por ese camiño de Artemisa Semedo. Non podemos construir unha sociedade que teña en conta valores galegos, a lingua galega, non temos en conta esta xente, que así de claro, porque son nós tamén, non? En canto a saudade, o sentimento de perda do lugar de orixe, iso que se chama homeless en Reino Unido, eu creo que é un sentimento universal. O que muda é a maneira de configurar culturalmente este concepto. No caso da cultura galega, chegou por diversas razóns, entre elas históricas, pero tamén de identitarias, forma parte como do ADN do concepto de nación. Entón, aí hai moitos elementos que se poñen en xogo. Temos aquela definición fantástica de Castelao que di que a saudade é un galego que leva unha goma elástica nun pé, que lle dá moitas voltas á bola do mundo, pero que ao final sempre acaba volvendo ao lugar de orixe. De aí, ademais, hai programas políticos que son fundamentais para a historia do galeguismo antes e despois da Segunda Guerra Mundial. Logo temos a definición de saudade de Piñeiro, que nun momento histórico é absolutamente fundamental e que intenta ser unha saudade proactiva, pero tamén temos logo a crítica que se fai a saudade, por exemplo, que fai a saudade, xa foi citada, Miguel Carballeira. Torres que Iruga critica precisamente o concepto de saudade que tiña Piñeiro. É onde quería chegar, se me permite. Perdón que lle dá o micro, porque senón desde a casa non poden seguilo. Onde quería chegar, e non quero abusar do tempo, era simplemente a preguntar se podemos ter a ilusión os galegos de ter unha saudade propia. Comprende? Se a construímos culturalmente pode funcionar como un sinal de diferenciación. Pero non é só o construto. Igual que decidimos a cuestión, a importancia da lingua, determinados símbolos, claro. O que claro. pasa é que eu non estou analizando a utilización do concepto, estou pensando que, aparte da utilización, pois poida ter un concepto, un contido especial. Eu quero afianzarme neso, o sea, que quere que lle diga, pois, será cuestión xeracional, etc., pero gustaríame que tuéramos unha saudade propia. Será unha ingenuidade, eso así, simplemente. En todo caso, a vida das palabras é sempre moi complexa, non? Son, de alguna maneira, un espello dos debates que se producen a nivel social. Entón, nese sentido, non podemos empregar
O sea, non podemos valeirar os conceptos sen ter en conta como se foron construindo, non? Pero, bueno, en canto á cuestión da nova diáspora, eu diría que, non sei, eu non podo falar pola organización desta xornada que está aquí presente, eu diría que moito me extrañaría que o concepto fose utilizado dunha maneira banal, desmobilizadora, senón máis ben todo o contrario. Eu tería que... Podo facer ese traballo, non sei se paga a pena, que é intentar revisar os discursos do goberno galego dos últimos 4 anos para saber cantas veces dixeron a palabra diáspora e contrastala con cantas veces dixeron a palabra xacobeo e o mellor de aí podemos sacar algunha conclusión. Diáspora, de todas maneiras, é un concepto extraordinariamente cargado en diversas culturas do mundo, non é un concepto banal. A min é un concepto que me produce un certo incomodo, pero ten unha potencialidade desde a lectura etimolóxica moi interesante, porque ten que ver con sementar. Por lo tanto, se a elección da palabra diáspora ten que ver coa etimoloxía, hai unha vontade de ler proactivamente, non entendo eu, pero eu non podo falar pola organización. E en canto aos centros galegos no mundo, é moi malo de lavar, é moi malo de lavar, é moi complicado. Os centros galegos, eu coñezo algúns centros galegos cataláns e vivinos desde dentro, vale? Vivín a entrada, o mentres e a expulsión dos centros galegos. Bueno, que nos acabamos índonos porque simplemente era invivible, non? Os centros galegos foron moi importantes como lugares de acollida nas migracións dos anos 20, 30, 40, 50, 60. Lea vostede, por exemplo, Se ten vagar, a correspondencia cruzada entre o meu mestre Basilio Losada e Ramón Piñeiro, e entenderá que aí o Centro Galego cumpría realmente un labor e, ademais, era tiña moita influencia no seu ámbito, moita influencia a nivel político, traballaba dunha maneira moi interesante na integración na sociedade de destino. Claro, os centros galegos son o que queren facer os seus asociados, non? Bueno, a miña lectura do centro galego agora é un pouco escéptica, non? Non estou en contra, por suposto, non podo estar en contra dun legado feito por tantas persoas de procedencia tan diversa, pero é un lugar onde xente como a min e outras temos algunhas dificultades para estar de maneira habitual, se cadra porque somos migrantes tránsfugas con privilexios, sí, poida que teña que ver con iso. Non só, é moi malo de lavar. Bueno, non quero interrumpir isto así de xeito violento, pero que non sei que pasou aquí co tempo, pero vamos media hora de retraso. É dicir, que vamos a dar xa paso á seguinte charla, que por sorte xa está todo preparado. Gracias, Elena.